Villa Regina, que organiza a súa propietaria Regina Muñiz. Vai haber festa rachada o venres. A partir de que hora? Das 4 da tarde? A partir das 4 da tarde empezamos ali facendo na meda, a xente toda de arredor, e ca merenda esperando ao final, a música, festa para celebrar os contos. Que a pesar de que foi un ano duro para o millo, choveu moito, como decíamos antes, hai millo, que é o importante, sí, non? hai moito. A que destinades ese millo, por certo? Noso principal é para os animais. Nós temos moitos animais, bueno, moitos non, pero galiñas, porcos, cabras, unha burriña, e unha parte pequeniña, pois facemos tamén un pouquiño de broa. Ah, o pan de millo, a broa, que non pode faltar tampouco, claro. E que nesa granxa escola, nese proxecto Villa Regina, hai moitos animaliños, entre eles estou vendo estes porquiños que entendo, Regina, que xa son nova xeración. Xa non son os nosos porquiños, estaba Roberto, estaba Juan, estaba Raquel, xa medraron, non? Sí, este é unha relada. Que cousiñas. Aumentou a familia. Este é unha relada Ese sí que son os nosos, Marcial? E ti estabas por aí tamén, amigo. Un deses eras ti tamén, todos tiñamos o noso porquiño. Sí. Estes son noviños, estes teñen 15 días. Ai, que pequerrechiños. 15 días, o sea pois para eles todo ese millo que se colla despois da esfolla, hai que dicir... Estes que teñen nomes tan coñecidos no que anda aí... Están indultados. Non me atrevo a preguntarche polo seu futuro, Sí, están indultados? Sí, están indultados. Seguro? Sí, na nosa casa están todos indultados, ainda que os nenos dinme moitas veces: Regina, non mintas porque os porcos normalmente matan para comer. Non é o caso, non é o caso. Pero non. Nós temos aí, de feito, ven a Calpurnia seguido que volven. Volvémonos tamén ao tema do millo. Eu estou pensando que decías antes que, a parte da chuvia, todo eso, entraron os vermes, ese verme que se mete no millo, que hai que acabar con el como sexa. Pero vos non sodes moi partidarias das pesticidas, non? Dos sulfatos, por eso me pasou. A verdade é que eso pasoume a min. E o de encalar, botarlle cal, porque algo vin publicado por aí. Sí, a ver, na nosa zona o terreno é un pouquiño ácido, entón nós o que lle aportamos cada ano é esterco dos nosos propios animais, pero tamén un pouquiño de cal porque eso é necesario, porque é un terreno bastante ácido. Axuda a queimar un pouquiño toda esa bichería. Bueno, bichería, cando se desborda, creo que... Hai que botar mando que se poida, non? Pasa que cuidado co abuso do cal que pode variar o pH, non? Sí, deberíase analizalo a terra de vez en cando para saber se é necesario ou non. Eso dependendo da analítica, pois tamén sabemos. Ainda que nós non analizamos moito, porque máis ou menos xa levamos moitos anos, e xa sabemos máis ou menos o que necesita a terra. Xa ollo máis ou menos van vendo. E hai que dicir que efectivamente foi mal ano para o millo, pero hai millo, hai que celebralo este venres 22 en Villa Regina. Temos festa da esfolla, hai que apuntar a que irase traballar, irase papar, irase cantar, hai que pagar un módico prezo de entrada, pero se levan instrumento, Regina, entran de balde. Sí, eses están indultados, eses non van a pagar, porque a música é necesaria. Os que axudaron tampouco, Os que axudaron porque teño que dar as gracias a toda a xente que me axudou a recoller o millo da leira, que é moito, enchemos o hórreo, entón eses non pagan, pero bueno, algo temos que... Unha axudiña para que se poida seguir celebrando. Festa, porque nós non temos axuda ninguna para facer isto. Esta festa que ademais é un labor de recuperación dunha tradición que era unha auténtica festa nos povos, nas vilas, e que de feito estamos recibindo, Marcial, unha morea de chamadas, antes que abrimos liñas, de xente de Galicia que recorda aqueles tempos. Logo falaremos con algunhas destas testemunhas, pero tamén doutra moita xente que nunca viviu isto da esfollada do millo. Contádenos un pouco, as que o vivistes en primeira persona, Manuela, Josefa, como eran eses días en que os xuntabades todos ali, todas as mulleres sobre todo, a esfollar entre cantigas, entre xogos? Como recordas aquelas tardes? Era unha diversión, porque botábamos a cantar, cantábamos, ajodábamos, bueno... Pasaba de lo mal, sí. Aquelo era unha romería, Traballabades moito. Iso se trataba, claro. Pero, dende que remataba o traballo ata que remataba a festa pasaban horas. E o mellor acababa a faena a altas horas da madrugada, non sei como. Ou non, na palleira. Cando se terminaba depois, un xa estaba cansado,
xa tiña máis gana de ir a dormir que... Xa. Porque aí sí que participaban mulleres e homes, non? Sí, todo. E rapaces, así, rapazotes. Os pequeniños iban a dormir e os outros íbamos a cantar e a follar. Cada un facía o seu. E iso de ir á meda, que se comenta que xa non se fai, iso en que consistía exactamente, Josefa? A meda? Sí, ir á meda. A meda... Follabas do redor da meda? A meda é un bloque que colle un carro de... Sí, antiguamente eran carros. Era un palleiro, Eran logo. carros os que collían os... Despois eran tractores. Foise evolucionando, non? Claro. Claro. E agora xa non hai medas, agora xa cambia o tema. Fóllase as cazulas e depois... Porque faise o xeito tradicional, que o que queredes precisamente é que se recorde ese labor, non? Claro. Pois das nosas aboas, dos nosos ancestros, que mantiñan o pobo tamén facendo os labores do campo que eran moi necesarios, pero poñéndolle tamén un poquinho de festa, non? Sí. Deixadme comprobar unha cousa, porque estamos escoitando... Home, claro que sí. Estamos escoitando o que nos contan estas 4 mulleres, as mulleres falando daqueles tempos da esfollada. Que isto era cousa de mulleres, Marcial, o da esfollada. Ai, non, é de homes tamén. É de homes Non tamén. me digas. José Silleda, boa tarde. Anda, mira. Hola, boas tardes, amigo. Ti tamén participabas da esfollada ou non? Eu sí, señor Marcial. E que recordas, José, que recordas? Que recordo, pois mira, tiña 8 e 9 anos e dai para arriba e recordo todo eso que estou vendo na televisión, vivino desde pequeno hasta 20 e pico de anos. Caramba. E o conto que decían aí, esas señoras que se facían medas, Sí? facíanse medas do millo que non se lle quitaba o curuto, pero que se lle quitaba o curuto metíase no cuberto e despois de noite íbamos a erfollar a él. E despois que eu, no meu caso, éramos unha familia de 5 personas. Entonces non viña xente de fora, pero tiñamos un tío que nos atriscaba. E dixo, a ver quen é o que topa a reina, a ver quen é o que topa a reina. E ele era un condenado porque agachaba. A reina metía debaixo da... Facía trampa. Facía trampa, metía debaixo das pernas, debaixo do cu. Aí estou vendo a outra coa reina na mão. Home, claro. É que atopei na José xa non a solto. A mí dixeronme que con isto xa non tiña que traballar máis. Nós, eu e meu irmão, como son felices, nos follaban, e dixo, ai, a reina, dixo, son rei, dixo. E despois dali nada de todo salía eu, dixo eu, eso non vale, saca las tías de debaixo do cu, eso sempre... Trampa, O que pasa, José, é señor. que no voso caso era unha actividade familiar. Se non ían os veciños, non había xente de fora, a festa como que era un pouco limitada, non? Exactamente, pero nós, aí, cuidado, nós enchiamos un horrio de 2 claros de millo, Caramba. É que había festa, claro, pero tamén se traballaba moito. Contas, José, que empezaste a ir a esta festa da esfolla sendo un meniño de 9 anos ata xa ben mozo. Entendemos que Ben dentro da mozo. familia cada un facía un traballo. Os meniños facían unha cousa, as mulleres facían outra, os homes facían Pero outra. o conto que decía hai unha señora. Despois, claro, nós éramos rapaces, tiñamos a escuela o outro día. E despois o outro día non nos levamos levantado co sono Home, que tiñamos, claro. porque hasta as 11 da noite estábamos erfollando ou máis, e despois... Pola mañá, claro. A ver quen se erguía para ir ao cole. Perdón, o meu pai que rexaba as cestas do millo para o horrio, e nós erfollando ali, e ás veces iba frío, pero estábamos no cuberto, pero bueno, ainda se iba aguantando, pero nós, claro, éramos rapaces. Pero aparte de traballar, como decimos, tamén facíades a vosa festa, había cantigas ou non? Algúnha peciña lle botaríades, José. Que ti cantabas? pareces... Cantaba meu tío e máis miña abuela, pero cantaban unhas cancións que como dicían esas señoras que están aí, que, bueno, deu-me á memoria os recuerdos todos de Claro. cando eu era rapaz. Claro. E dixen eu, ai, que maravilla, aquelo era disfrutar da naturaleza ou do como se chaman, pero é que agora iso non existe. Que bonito Agora non é, existe, que bonito é Marcial. refrescar a memoria, non? Grazas Sí, por demasiado. compartir con nós eses recordos. José, boa tarde. Ai, Marcial, boas tardes, amigo. E un saludo moi grande po programa, que sodes maravillosos. Que riquiño. Grazas De por casa vernos. para ti. Sodes maravillosos.
Ata logo, boa tarde. Amigos, Un bico. boas tardes para vos todos. Que emocionado, Gracias. Está Mira, emocionado. Regina, precisamente o que dicíades, recuperar Sí, e que a xente reviva tamén sí. aqueles anos tan Que a felices, xente non? se sinta que volve a eses Sí, sí, tempos, sí. e que porque era a vida social que había nas aldeas, e que se está perdendo. Porque era unha forma de encontrarse, de comunicarse. De mocear tamén, Josefa, de tamén. mocear tamén. Esas sí que eran redes sociais. Chovía arrimada a un muro, pois estaba O salindo que se lle botara. Seguimos claro que sí. refrescando a memoria. Chámanos dende Chantada. Carme, boa tarde. Hola, boas tardes, Marcial. Que contas? Que recordos se veñen á cabeza? Contanos. Vexo vos o programa todos os días, ahora mismo non estou na casa que tuve que salir para fora. Pero bueno, a ver, recórdanme moitas cousas. Mira, cando eu era rapaza, efectivamente, recórdame o que acaba de dicir ese señor, o das reinas. Nos tiñamos un tío, o abuelo, Xa temos que aquí. nos guardaba as reinas, éramos varios irmãos, entonces todos queríamos encontrar a reina. Claro. Que era máis que unha festa, era traballo, sabes? Eu non o recordo como unha festa, recordo como traballo. Por o día había que coller o millo, traelo para casa e a noite follalo. E bueno, había que facelo rápido porque o millo había que metelo no horrio e despois unha das premisas era rezar o rosario. Como rezar o Onda. rosario? Para que? Sí, meu fillo, sí, daquela rezábase máis ca Pero, hora. Non que sei pasa? se era por Me daba motivos máis a peores. espiga si se rezaba o Mira, rosario? Non. Había que ao acabar a folla, había máis tempo para estar na casa e había que rezar o rosario todas as noites antes de cenar. Entonces, hasta que se acabara de follar o millo, nos tiñamos un horrio de 3 claros e enchíase e a veces non cabía. E había que acabar pronto porque había os maiores tiñan moita ansia de acabar a folla para empezar a rozar o rosario. Claro, tiñan ganas de acabar rápido para empezar co rosario. Pero que festa era esa rezando o rosario, Carme? Pero mira, era a religión de antes, que a iglesia tiña un poder moi grande, non era na nosa casa sola. pero non na tiñades- zona onde eu vivía. Pero non había cantigas para animar un pouco a festa, non? Non había cantigas, non había cantigas. Eu non recordo as cantigas. E despois eu caseime e viñen para casa do home. E na casa do home había o mesmo sistema, tampouco había cantigas. E o primeiro ano que fun a Erfolla, pero tampouco había rosarios, eran menos rezadores. Eran un poquinho menos religiosos, sí, sí. E que foi o que perdiches na palleira, Carme? Perdín a alianza o primeiro ano de casada. Ai, Carmen, o primeiro ano xa, muller. O primeiro ano xa. Porque sacabas a espiga e tirabas a palla para detrás. Entonces a alianza debeu-me enganchar Claro. na palla e marchou na palla. E dixeron, me trae moi mala suerte se perdes a alianza no primeiro ano de casado. Bueno, algo que ver debeu ter. Debeu ter o asunto, pero bueno. Que susto me acabas de dar, Carme. Eu pensei que perderas outra cousa. Non, perdín a alianza. No palleiro perdeu a alianza de casada. Non sei se atopache outra vez, Carmen. Volvíchela a topar? No. Xa non apareceu máis. Pero farías outra ou tampouco? Iba a aparecer no medio da folla do millo. E despois tamén había outra cousa, iso máis que andar a raza. Na folla do millo non só se sacaba a espiga, sacábase a espiga coa folla e a folla despois sacábase por xargor de pollo. Deixábase secar esa folla máis limpia de dentro e iba por xargor de pollo para dormir neles. Que, por certo, eran moi quentiños e cambiábanse todos os anos. Eu xa o recordo por debaixo dos colchóns de lana, pero ainda me acordo a dormir en colchóns de pollo. Caramba. Que bonito é escoitar tantos recordos como nos estades contando. Carmen. Tiñan 4 buratos. Isto agora oías el contar que os novos ríense porque lle parecen cousas do outro mundo. Claro, son cousas de outros tempos, claro. Moitas grazas por contarnos, por compartir con nos estes recordos. Boa tarde. Moitas gracias por escoitarme. Veña, boas tardes. Chao. Ata logo. Escoitando isto, estas historias, decatámonos do importante que ten ou que é
facer actividades, festas como estas, para que os máis novos saiban como se traballaba antes. Non sei se en Vila Regina o venres hai moita xente nova participando. Sí, sí que hai xente nova e é un orgullo de que podan escoitar eso dos nosos maiores e que os nosos maiores se sintan escoitados, porque esas son tradicións que se están perdendo e a xente, como eles estaban falando, todos recordamos esas vivencias e é unha forma de encontrarnos e de compartir con emoción o recordaban, tanto Carmen como José. Entendemos entón que este venres vai ser como un punto de encontro interxeracional na que a xente nova coñecerá estas tradicións que se están perdendo e a xente máis maior que sí que as viviu en primeira persoa pois poderá recordalas con esta emoción que nos contaban os amigos, non? Sí. Pois xa temos plan para o venres, Marcial. Pois sí, hai que ir ás 4 da tarde, hai que achegarse a Vila Regina. Grazas por vir, Regina, Manuela, Josefa, quen me queda? Manuela, Josefa e María José. María José. Estamos todos. Grazas por vir e que sexa un éxito un ano máis esa festa en Santa Comba. E un aplauso polo bonito que cantaron, Moitas gracias a vos por invitarnos. Mira que cantaron bonito, sí señor.